3 de febreiro e polo San Blas a cegoña verás, así que saímos en busca delas. El refrán se quedó bastante desfasado. Nosotros, entre nosotros, bromeamos mucho y decimos por San Nicolás, que es el día 6 de diciembre, la cigüeña verás. De hecho, incluso hay anotaciones ya de este invierno pasado sobre primeros de noviembre con las primeras invernadas aquí en la provincia de Orense. Nancy forma parte da Asociación de Amigas das Cegoñas, que se adica á protección, conservación e estudo destas aves. Hoy en concreto, pues estamos con un carballo que es bastante antiguo. Este nido lleva aquí aproximadamente 10 años y el año pasado, pues con el crecimiento de las ramas, la cigüeña no pudo entrar a anidar, entonces se ramificó todo y hoy pretendemos, pues, abrir la entrada a ver si somos capaces de recuperar este nido. Para elo conta coa axuda de Carlos. Pois van facer unhas podas en altura pa que a cigüeña poda anidar sin problema. Limpar as ramas, máis ben. Por axudar un pouco aos animales e cuidar a natureza. Hombre, complicado, ten o seu riesgo tamén, claro, pero bueno, é un riesgo que merece a pena, creo eu. Na provincia de Ourense hai uns 280 niños. Nos últimos anos a súa presenza en Maceda aumentou moitísimo, pero a Limia segue sendo a comarca con maior número de cegoñas. Son máis fieis os seus niños que as súas propias parellas. En San Pedro de Laroa atopámonos con isto, unha ducia de niños feitos sobre as farolas das beiras da estrada. Ellas en un momento dado, al tener las farolas así como muy colocaditas, pues van ocupando lugares. Les es muy sencillo hacer el nido encima de las farolas, que esperemos que, bueno, que no traiga mayores complicaciones también al pueblo por el tema de la red eléctrica. Tampoco es un lugar adecuado para que ellas aniden. Estaría bien, pues bueno, que quien sea algún organismo o mismamente el Concello, pues tratase de ubicar unas plataformas y sacarlas exactamente de esa zona de nidificación. A cegoña non ten depredador, pero sí un gran inimigo. Ay, el principal enemigo creo que somos nosotros mismos, ¿no? El ser humano, porque realmente depredadores la cigüeña no tiene. A destrucción masiva de niños, retiradas en épocas de cría, a morte por electrocución en tendidos eléctricos, os pesticidas nos cultivos e, sobre todo, a cantidade de lixo que xeramos e que non recollemos no campo. Todo eso acaba con elas. Velas tan tranquilas no seu hábitat produce un placer inmenso.